Yoshihiko Noda foi elixido primeiro ministro de Xapón pola Dieta e trala designación do seu partido, o Partido Democrático. Ante si, indudablemente, o primeiro ministro ten o desafío da recuperación económica en virtude tanto dos efectos do terremoto de marzo pasado como da necesidade longamente adiada de introducir cambios estruturais na economía xaponesa que lle permitan saír do estancamento. Non obstante, tamén na axenda de Noda existen retos políticos de considerable envergadura. En primeiro lugar, deberíamos facer mención da necesidade de definir un novo horizonte para Xapón. Como sabemos, a importancia de Asia na economía mundial ven crecendo de forma constante nos últimos anos. En 2010 acadou o 45%. Sin embargo, dende o punto de vista político, a súa significación segue sendo marxinal. O cambio desta situación indudablemente pasa por un entendemento entre Xapón e China e quizáis tamén con Corea do Sur nesa comunidade do oeste asiático da que se ven falando nos últimos tempos, non? Existen evidentemente complementariedades do punto de vista económico importantes, existe tamén unha base cultural común arredor do budismo e, no sentido contrario, efectivamente, existen dificultades tamén importantes desde o punto de vista político para que ese entendemento, esa alianza que poida, de alguna maneira, revertir ese feito da grandeza económica e a nimiedade desde o punto de vista político poida reverterse, non? O segundo aspecto importante, máis inmediato, que non ten esa naturaleza de signo estratégico tan remarcada como a anterior e que require unha altura de miras moi importante en todos os dirixentes asiáticos, ten que ver, obviamente, coa estabilidade do propio país, non? Noda é o sexto primeiro ministro en 5 anos e o terceiro do Partido Democrático dende a súa vitoria no ano 2009, hai prácticamente 3 anos. A evolución é a un primeiro ministro por cada exercicio, non? Indudablemente, este aspecto é un aspecto de grande importancia para o futuro inmediato de Xapón na medida en que, se non existe unha estabilidade política mínima ou elemental, será moi difícil afrontar os retos tanto inmediatos como estratégicos que ten por diante o seu país. Sin embargo, debemos de ter en conta que ambos problemas son de alguna maneira inseparables e que o logro, a consecución desa estabilidade vai depender tamén da propia capacidade demostrada polo primeiro ministro e o seu gabinete para xestionar de forma equilibrada e de forma satisfactoria as principais tendencias que están a aflorar no século XXI e que indudablemente definen retos de gran calado para Asia e en concreto tamén para Xapón.